povo, nación e lingua por todas partes. Este monxe Werner Rollin, que era cartuxo, xa se daba conta naqueles primeiros anos do albarecer da imprenta moderna que o invento ia revolucionar todo. E conclúe con unha frase que en latín é impresores multiplicando in terra, que podemos traducir como que os impresores de libros multiplicáronse pola terra. E a verdade é que aquí non, os impresores multiplicáronse tanto pola terra, multiplicaron por moito as condicións de acceso ao saber. Multiplicáronse tanto que a propia Igrexa Católica viu como a profusión e distribución de libros e folletos, sobre todo as traduccións da Biblia, que a fixeron accesible a moita xente, contribuía decisivamente ao triunfo da chamada Reforma Protestante. E como consecuencia, a Igrexa decidiu prohibir en 1546 a edición de libros religiosos que non fosen autorizados previamente e elaborou unha lista enorme de libros prohibidos que só por leros xa a convertían a calquera individuo en herexe e reo de graves consecuencias. Mas non falemos hoxe de censores nin de censuras que houve en abundancia en cada época e en cada lugar onde a luz da liberdade se apagase. A máquina chamada prensa ou prelo sempre precisou da pericia dun especialista que dominase a arte de imprimir ou estampar. Un bello oficio que permaneceu case 600 anos inalterable, unha profesión que provocaba, segundo afirman os propios impresores, alta adicción, seguramente provocada polo olor da tinta ou polo do papel recén impreso e das colas e demais ingredientes que se precisan para completar os traballos de impresión en cada grafito. Isto do olor debe ser certo. En todo caso, poden confirmar os impresores. Os xaponeses que sempre están atentos ao que iso presumen, sei que están avanzando moito no empeño de conseguir que as modernas impresoras digitais reproduzan olores a gusto do consumidor, sincronizando a palabra ou a imaxe que se imprime con un olor ou un aroma. É seguro que o conseguen, pero había que dicirles que pouco terán avanzado, pois as primeiras as imprentas de toda a vida xa desprendían ese olor adictivo que les procuran e que tanto excita aos impresores e tamén aos amantes do libro tradicional. Non debe ser casualidade que o oficio de imprimir libros comezase facendo probas cunha prensa de uvas. Producir viño e libros cun mecanismo parecido explica seguramente esa ansia que teñen moitos e moitas lectores por consumilos ata o final. Hai 860 anos que temos feiras e festas das Anulas, 475 que temos feiras e festas das Quendas, 468 ou pode que algún máis que temos imprenta. 146 que os Mancebo comezaron a exercer o oficio de impresores en Mondoñedo. Deles, 60 anos, a mesma familia apelidada Mancebo, e que logo, grazas a Jesús López e logo ao seu fillo Fernando, permanecen desde 1931 ata a actualidade como sucesores de Mancebo. Non sabemos se o impresor Nicolás Thierry, de orixe francesa, chegou a exercer o oficio en Mondoñedo. De confirmarse esta hipótese, da investigadora Ofelia Rey Castelao e de outros historiadores, os comezos da imprenta en Mondoñedo adiantaríanse a 1534. Thierry procedía de Valladolid, cidade na que imprimiu o relós de Príncipes de Guevara en 1529 e logo pasaría por Mondoñedo, onde puido estar temporalmente ou de paso nunha rúa identificada xa entón como de imprenta, antes de asentarse por uns poucos anos en Santiago de Compostela. O que seguro é que Thierry traballou para o Cabildo mindoniense e que a finais de 1534 o bispo Pedro Pacheco encargoulle, pagándolle bastante diñeiro, por certo, que imprimise unhas constitucións sinodais e un breviario, traballo que realizou ao longo de 1535. A dúbida está en se a impresión se realizou en Mondoñedo ou foi en Santiago, pois Thierry neste mesmo ano abandonou a casa para imprimir que lle prestara o Cabildo Compostelán e instalou o seu obradoiro nunha rúa, a Rúa Nova de Santiago. O que sí está confirmado é que Agustín de Paz estableceuse en Mondoñedo en 1548. Chegou procedente de Zamora na época do bispo Diego de Soto, que ele mandou facer o rosetón da catedral, e contrata a impresión de 500 misais e 400 breviarios dos que non se conservan exemplares. En Mondoñedo, e na súa man, verán a luz, entre outros títulos, algúns tan relevantes como a descripción do Reino de Galicia, do licenciado Molina, en 1550,
e, en 1553, Coloquios satíricos de Antonio de Torquemada. Neste libro, por certo, o propio Agustín de Paz inserta un texto que seguramente é pioneiro, no que xustifica os erros de impresión, erros que evidentemente ele como impresor, e como se pode supoñer, atribúe a outros que non son ele. Sobre os erros de impresión contanse moitas anécdotas. Unha moi coñecida é a que difundeu Pablo Neruda sobre o impresor e poeta Manuel Altolaguirre, que logo de rematar a tirada completa do libro dun poeta cubano, este home estivo, vivindo exilado en Cuba entre o 36 e o 43, e descubriu un erro nun dos endecasílabos que debía decir: yo siento un fuego atroz que me devora, e que acabou dicindo: yo siento un fuego atrás que me devora. Aquel, evidentemente, que empezaba a ser un lamento por as adversidades da vida, acabou sendo un lamento, sí, pero non anímico, senón sexual, evidente. Así que hai que ter cuidado con os erros de imprenta. Agustín de Paz foi impresor nómado, como todos naquele entorno. De Mondoñedo foise despois por Santiago, e alí ao Oviedo, pero acabou preso porque tiña moitas débedas e morreu en 1558 nunha cadea en Santiago de Compostela. O licenciado Molina, o poengo magistral naquele entón, na catedral, que foi o corrector de probas dos misais e breviarios encargados a Agustín de Paz, era tamén o encargado en xeral de todos os asuntos de impresión relacionados coa Igrexa Monte. O seu descripción do Reino de Galicia remetouse de imprimir, como dixemos, en 1550, exactamente o 2 de agosto, por tanto, vai facer 466 anos. E os Coloquios satíricos de Torquemada, o 25 de outubro de 1553, por tanto, vai facer, se non contei mal, 463 anos. Xa choveu. Desde 1553 ata 1850 non se coñecen imprentas en Mondoñedo. Mas a partir desta data mantense constante olor a tinta nas rúas mindonienses. Os encargos da Igrexa, especialmente os do seminario, as numerosas cabeceiras de xornais que se foron sucedendo na cidade e nas vilas e cidades veciñas e que se tiraban nas imprentas de Mondoñedo ata a década dos 30 do século XX, foron un gran motor deste negocio, ao que normalmente se engadían o de editor, libreiro e encadernador. En 1850 chega a Mondoñedo José Pérez Mon, procedente de Lugo. Sígueno en 1857 Manuel Perrote e Pedro María Romero. En 1879 Joaquín Candia, que é o que lle dá continuidade a esa imprenta, a que xa en mans de outros propietarios fecha definitivamente en 1907. Pero desde 1870 xa exercía unha imprenta que ia ter longa vida. Hermenexildo Mancebo foi o fundador, o que sucedeu o seu fillo Edésio a partir de 1887. Ao producirse a morte deste en 1930, sen que ningún dos fillos quixese facerse cargo dela, a imprenta pasou por venda a mans do empregado Jesús López Díaz, que a rexentou desde 1931 ata 1982 baixo a denominación Sucesores de Mancebo. A Jesús sucedeu o seu fillo Fernando López González, que a día de hoxe a mantén o funcionamento con mesmo nome. Dá a casualidade de que en 2001 esta imprenta trasladouse á rúa chamada da imprenta, que é onde segue na actualidade, por tanto, instalada no berce dos impresores lineales. Entre medias houve moitas imprentas en Mondoñedo. A de la Voz de la Verdad, a de César González Seco, a del Cruzado, a de Acción Social, a Imprenta Popular e probablemente algunha máis. Este pregón, que pretende ser de homenaxe aos Gutenberg mindonienses, non pode rematarse en celebrar os 85 anos que os sucesores de Mancebo cumpren neste 2016, e que sumados aos 60 anos que estiveran a fronte da imprenta Mancebo, post-Mancebo propiamente, suman 145 anos que fan que a marca o apelido Mancebo sexa para a nosa historia local sinónimo de imprenta, a máis lonxeva no mundo. Non foi casual que os Mancebo recibisen diploma e medalla na exposición regional de Lugo de 1896 por a impresión do libro Previsión de Perventas e Beneficios da Igrexa de España, nin que en 1909 a imprenta de César González Seco fose recoñecida na exposición regional de Santiago. En determinados momentos as imprentas mindonienses
acabaron niveis de calidade de primeira orde. Desde a Rúa da Imprenta, onde comeza a historia no século XVI, con Nicolás Thierry probablemente, ata a Rúa da Imprenta actual, onde continúa neste ano 2016, no século XXI, moitas ruas lindonenses coñeceron o olor da tinta e o rexer das máquinas de imprimir. Moitas persoas traballaron nelas, case sempre vinculados ao mundo das artes e das letras. En algún momento, o primeiro cuarto do século XX, coincidiron traballando en Mondoñedo ata 4 empresas. E grazas a elas, os libros sempre tiveron efectos moi notables entre nós. Isto, deses efectos beneficiosos do que se escribe, sabía moito o arquiveiro que se despideu nestes días, don Enrique Calpardo. Foise, pero deixa un saber enciclopédico noutros libros, nos que fixo ele. Descanse en paz. Hoxe a mañá os libros serán os protagonistas nesta Expo Libro, como serán nas diferentes presentacións programadas que lles dá vida a autores e a autoras que pensan e crean nos demais. E se os autores e as autoras son imprescindibles, tamén o son os editores, distribuidores e libreiros para que o libro chegue ao seu destinatario natural. Pero xunto a todos eles, autores, editores, distribuidores, libreiros, a figura do impresor, a de quen pon en molde o que se imagina, resulta fundamental. Artistas, escritores, músicos, xornalistas, científicos e grandes pensadores da humanidade non lle deben a imprenta ser quen son. Seguramente serían igualmente sen a imprenta, pero un matiz, sen imprenta serían sabios anónimos. Mentres agardamos que Mondoñedo recupere a memoria da imprenta cun museo ou con outra forma de fixar recordos na nosa autoestima, debemos celebrar que a nosa imprenta siga en Mondoñedo grazas a Fernando, grazas a Jesús Robles e grazas a Reme, e que seguirán mentre eles dous teñan atos e as mondoñenses teñamos sede de saber, de coñecer, de crer que fomos e somos porque soñamos e porque sempre tivemos a xente como a eles que poñen en molde os nosos ollos. Agora son eles, os tres, como antes foron outros moitos, os moldeiros do noso soñar. Este pregón vai para vós, para os tres, para Fernando, por toda unha longa vida de impresora, e para Suso e para Reme, que lle siguen dando alento de olor e color a este hermoso oficio, e que así sexa por moitos anos. Eu teria que acabar aquí, pero dándonos as grazas por aguantarme, pero vou acabar de outra maneira. Vou pedir a Reme e a Suso que se levante, se non lles importa, que transmitan, a través dos detalles que temos aquí a Fernando, pois o que eles queiran, pero non, poñenos de cara, con ese agasallo que a imprenta en Mondoñedo pode ter ainda longa luz. A eles sí, por favor, a Mondoñedo. Abrirémoslo porque conste que polo que vejo son das cousas que me gustan a mí. A mí gustan estas cousas máis que as medallas veces son que son e non se ven. Estes recuerdos que dan toda a vida ali na imprenta. Dixen que isto que me gustaba moito, ben sabes, sobre isto de puñer cousas de imprenta, porque me gusta moito máis que as medallas, que as placas e isto. Porque as placas metense no queixón, agradeces, pero isto vese todo ano. Exposición Regional de Lugo en 1896. E o jurado adjudicou a don Hermenegildo Montero de Mondoñedo medalla de plata por la impresión de un libro titulado Prevención de prebendas y beneficios de las iglesias de España. Muchas gracias a todos.
de encontrar un obreiro máis oso, un compañeiro. Un obrero golpeado. Bueno, un obreiro non o digo nunca, pero sabe, Somos compañeros. a donde vamos e a donde volemos sempre somos compañeros. Escapouse, tal vez sabe que non o digo que se millón, porque os empleados da imprenta nunca lles chamei empleados, sempre lles chamei compañeros. Encontrar unha persona con máis uso é a imprenta. Eu non son a imprenta hoxe. Eu aprendi o que sabía e ele pasoume por encima bastante. É un rapaz formado, educado, de maneira que ten de... Vale, calma. Sabe eu que faz un poucos días tivemos unha charla e dixenlle, mira, eu penso que encontrar unha persona como aquí, amable, tratar a xente como tratas a xente, dar as gracias á xente e todo isto, é imposible hoxe encontrar esa xente. Reme é encargada da facturación, e a miña señora cercada e a minha irmã tamén ben. Facemos unha empresa, levo 78 anos na imprenta, nin vacacións que ven nunca ni nada. Eu traballando na imprenta, 68 anos na imprenta. Eu digo que meu pai levou 18 anos tamén na imprenta, e sempre dicía, ele morrer na imprenta. E bueno, eu tenho que morrer na imprenta, tamén digo mismo, moro tranquilamente na imprenta. O señor tendo paso toda a vida, é a miña ilusión, en fin, todo. Bueno, aquí con medalla de plata, Exposición Nacional de Luz de 1896, a don Hermenegildo Mancebo de Montelledo, por la impresión de libros visuales, prebendas, previsión y prebendas de beneficios de las iglesias de España. Muy bien. Gracias. Ahora, quisiera decirles unas cousillas. Quería, bueno, agradecer aquí presente da alcaldesa da Consolación, o agradecemento a todos que fixeron isto, como foi Paco Piñeiro, Francisco Fran Mouso, Antonio Reigosa, cronista oficial, Miguel Souto, presidente de San Lucas, a toda a organización de San Lucas, ao Concello todo de Mondoñedo e a toda a xente pois que fixo posible isto. Non lle pode dar gracias un por un, pero saben que tens o meu agradecemento e eu agradezco muchísimo porque é a primeira vez que a imprenta ten unha homenaxe. Cumprimos 25 anos, 125 anos, por televisión, houve periódicos, tuvemos unha misa dos remedios por todos, tuvemos a ofrenda floral ao cementerio dos Mancebos, a Perpá de Saltarme, e non tuve unha felicitación, aquilo quedou moi grabado, porque unha pequena recuerdo como este, para min, é unha felicidade moi grande. Pero, bueno, nos vamos a facer. A imprenta de Mondoñedo, como todos saben, é a segunda población de Mondoñedo que ten imprenta. Mondoñedo, que parece increíble, a que se viña a facer o periódico Luardo, que tuve en contacto con eles, mandaron unha copia tal. Facíase o periódico Río Navia, tamén, de Luardo, e facíase ecos vegadenses. Eu conectei con xente, me mandaron copias e tal. En Pavillaba teño 15 cabeceiras de periódicos. A imprenta Mancebo foi a imprenta que máis periódicos lanzou a calle. Si, segundo as normas. Creo que para Ribadeo tamén, ainda estou averiguando máis cousas, pero non se poden figurar a cantidad de cousas que hai publicadas en Mondoñedo. Porque iso é algo terrible. Eu cada vez encontro máis cousas, ou xente me dá cousas, non? Ali na imprenta hai un pequeno museo que está sempre a disposición de xente, que ten carpetas de todos os escritores, Noriega Cordera, Pascual Veiga, bueno, etcétera, etcétera, non? Sempre está a disposición dos colegios, dos chavales, deixen copiar todo. Ali Ricardo Pereira últimamente estuvo copiando muchísimo da Serreada de Obreros. Gamallo Fierro, outro asido á imprenta, que cando as festas de Ribadeo, marchaba das festas de Ribadeo e viña para a imprenta. Entón, deixaba o archivo, e dije, podo copiar isto. Bueno, arrecoño, isto sí. Sempre me dicía, arrecoño, pode copiar o que queira, non se preocupe que... Despois, pola imprenta, pois, son moitos xentes políticos, hai un libro de firmas de todos os colores, non importa o
que veñen un muñeiro, presidentes da Xunta, presidentes de goberno, do que haxa do clero, de fin, de grandes. Ali está a disposición, moita xente que disculou, ali hai de Don Jaime, ali hai de Ricardo Pedreiras, ali hai de Miguel Cabandela, ali hai dos obispos, ali hai de Bono, ali hai de Fraga, ali hai dos presidentes da Xunta, en fin, para mí é un orgullo. Temos a última que me parece que foi o aí, bueno, non sabe o nome, Antonio, e a última foi a alcaldesa. Así que eso está ali a historia, e eu me sinto orgulloso de que todos os personajes que pasan por aquí pues poidan pasar a eso. Agora, eu fixo que son as cousas que eu recordo incluso facer uns papeliños para as escuelas onde poñían papá, mamá, ou coche, estas cousiñas que non había libros. Eu fui eu non estou en estudio, eu fui gracias á imprenta, o pouco que sei foi ali. Eu fui á escola dos Muiños, e entón na escola dos Muiños había uns tacos parecidos a estes. E había un pupitre. Entón, cando sabíamos aquel que tiñamos aquel taco, íbamos e cambiábamos por outros. Entón, claro, daquela sabíamos os ríos, sabíamos, en fin, as provincias, vamos, o que estudiábamos, porque eu non salí dali, nada máis que sabía das 4 reglas. Non había outros estudios, meu pai pagaba unha clase particular, e gracias á imprenta foi aquí fun, vamos, pouco que sei. Non falo aquí con a señora alcaldesa, porque é a primeira vez seguramente que estou falando, entonces, bueno, solamente aquí Fran Bouso que me colleu unha vez, que fai un programa, de unhas conferencias, se poño que recordo de Cuncheiro, un seminario, e pon a min, dixo, viñe Fernando López, o segundo apelido estaba equivocado. Estaba, dixenlle os seus anos, con Fernando López González, ali tiña que ir. Claro, e ali me meteu, eu falando diante daquela maioral, do Marianto, daquela xente, digo, pero eu que faigo aquí? Eu non estou preparado para estas cousas. Pero bueno, algo falei, non sei se o que falei, polo menos que estouyes. Ai, sí, estou ben de fumar. Claro, aquí non está acostumbrado. Ya fíxome, tomei dúas pilas. E despois levaba unhas pastillas. E dix, faz pastillas das colles que podes dormir. As pastillas non as estudei. Pero bueno, fui arrancando, a xente sabe o que son, eu non podo abarcar cousas que non podo agradecer a todos estes que non Eso foi no ano 2001. Estamos no 2016, 15 anos despois. Si daquela era excelente, ahora é sublime. Sí. Bueno, despois hai moito relato na imprenta de moita xente, cousas que pasan, que se ve que a xente, a cultura que tiñen e as cousas, non? Porque a imprenta, pois claro, a xente hoxe ten unha cultura, non é como antes. Antes, por exemplo, os empleados da imprenta sin estudio ningún eran os mellores correctores que había. Por que era? Porque antes facías un libro e había que lerlo e corrixirlo. Habíase calquer cousa, un folleto, o que seña, o do boletín do obispado, o do sitio, había que ler todo. Entonces, claro, os empleados da imprenta tiñan unha cultura sobre a corrección, ou seja, non tiñan cultura de estudios, pero claro, olha, porque escuñaxe Villalba como bebé, puxeno 1000 veces, ou cousas así. Entón, a cultura dos agora non, porque agora xa é tudo feito, por iso non hai que dir, hoxe non somos os correctores. Agora a corrección da xente, porque claro, todo manda feito. Bueno, eu non sei máis que dicirvos, senón que eu estou orgulloso desto, penso que sigan moitos anos que enfrenta, pero tamén teño que decir outra cousa, que falta uns 4 anos para chegar aos 50, a ver se Dios necesito que me nos ajuda, e quero, se se pode, a alcaldesa e a todos os estudos, si para esa fecha temos un museo da imprenta, porque levo 30 anos, un museo da imprenta, e a ver se unha vez se consigue, teño 5 máquinas de cerámica, teño letras de madeira, letras de plástico, ou seja, teño unha cantidad de cousas que máis querían para outros sitios, levan nos aves Xuxa, que se me ofreceron. E xa, olha, non te preocupes, que se me dinheiro non se fai, facemos aquí en outro sitio. E se non, que poderán as máquinas para o dinheiro non marcha. E para 2 meses, ou por aí, sabes Xuxa, que nos chamaron de Sevilla e nos querían comprar cousas. E se non, de eso non dei nada.
e así de conventos destes que hai por aí de frades e destes conventos por aí, pois cantas veces me teñen chamado, e digo, non nada. Despois tamén teño outra cousa, pero claro, vais facer moi grande. Aquí un frade dedicando a novena das monxas enterradas, era de Samos, de Samos. Entón, bueno, e pasou por a imprenta, así paseando e tal. Eu teño moitas cousas, incluso que estaban describindo os picos, a teño libros que teño ali. Entón, vamos a visitar con ele, podemos falar, porque me gustaría ter un museo e tal. Entón, dixeme, mire, eu fago unha cousa, están invitados os que e irmãos a vir comer con nosotros pasamos. E a imprenta da acción social, eu prometo que volva a Mondoñedo. Pero claro, haría falta, de todo, vai falta un local máis, porque penso que tampouco non é tanta cousa, non, porque aquí con as máquinas e os tipos de letra, pero bueno, a mí me ofreceuseme a que a imprenta da acción social, que é a única que recorre. A imprenta buenísima, e díxome que falaran, que fóramos a poder con eles a Samos, que ele iba a gestionar para que a imprenta volver a Mondoñedo. Claro, será moita imprenta, tanta que claro, 5 ou 6 máquinas daqui, 5 ou 6 máquinas do outro lado, letras do outro lado, letras por aí adiante, pois, bueno, nada máis, perdonade todos, agradezco a todos a modo visita, se algún saludei ou queda alguén pendiente, sepa que dentro de min a miña intención era esa. Así que, a ver se chegamos aos 150 anos, a señora alcaldesa hai que mover o museo. Chegou un momento que xa me dixo o museo, porque xa houve veces que dixo, non volvo a falar máis do museo, porque xa me fastidia ser pesado e tal. Pero bueno, é unha ilusión, é unha cousa como Mondoñedo, que queda aí, que iso vai quedar para toda a vida, porque aí naide vai vir a reclamar unhas máquinas, nin da miña familia, nin de naide. Quedará aí para século a século, que queden ali os nomes dos mancebos, porque eu tamén me comprometín con unha filla de 10º mancebo, os fillos de 10º mancebo viñeron algo co cargo en Correos en Madrid. E a filla, estou falando de ese nome de Hermenegildo, que foi o fundador, pero estuvo muchísimos anos aí de secretaria no goberno civil. Entón, eu sempre consideraba esa xente como se foran eles igual os dueños da imprenta. Porque meu pai, como dicía, era un empleado. Igual ganaba 10 pesetas ao mes, ao ano, non podía comprar unha imprenta. Entón, a xente deu de todo, facilidades, dinheiro, todo o que quería. Entón, cando estes cambios ao morrer meu pai, eu tiña que cambiar toda a imprenta, porque que lle cargaba a miña mãe con os impuestos e todo. Entón, estou na ver a Lugo, e dixenlle, mire, eu viña sempre de Madera, meu pai tamén daba unha carta. Entón, teño que cambiar o nome de cambiar a imprenta e tal. Sabes primeiro que me dixo? E vas que cambiar o nome da imprenta? E dixo, eso de ninguna maneira. Se eu coida e eu entre viva, e se a imprenta pasa de min para outras mãos, sempre deixaría dito que se diga o nome da imprenta. Mis profesora, pero imprenta non, porque despois de tantos anos esta xente de mancebos en aquela época tiña que ser un xente moi culto, porque daban clases, tocaban na banda, era algo terrible, digo, en aquela época como podría ser esta xente así tan culta. Bueno, é nada máis, porque se vos contan esos da imprenta e cousas desas, bueno, vamos a escutar a... Penso que vos vai gustar. Hai anos, os curas, por vezes, cando escribían unha cousa, tiñan que levála ao bispado á censura. Entón, os outros facíamos moitas cousas. Pero, bueno, vamos recordar, non sei se recordades o nome de Rico Prieto. Moitos de vosotros era un home pequeniño, un cura moi simpático, tío de Sarasitos, e deses. Entón, fixo moitas cousas que ten obras de teatro, pero uns folletos que facía así parecido ao periódico de Mondoñedo, pois tiñan que leválos á censura ao palacio.
Entonces, daquela era don Francisco Reigosa, que algunos nos conoceu, que somos da mesma edad. Entonces, levoullelo a corregir. Entón, levoulo, correxironlle, pero correxironlle unha barbaridade. Todo, eu que sei, había logo que facelo de novo. Entonces, el que era tan simpático, pois, isto contaba moito Vicente, o tío de Tona, non sei se está por aí. Entonces, cando foi a recoller isto, e veu que lle correxiron tanto, e dixo, ai Francisco, polo de menos deixarás unha firma e a fecha. Bueno, moitas gracias. Ese aprendizaje para simbolizar aquí esa continuidade entre os sucesores de Mancebo e o impresor actual que sabía, pero pasou. Pero aprendeu que non leve se saber cantar sin para o presidente de Chile. Xa non preguntan por mí na empresa, se preguntan por vos, eu xa non son casi conocido. Buenos días a todos. Eu pensei que Fernando non iba a falar tanto. Claro, como me decía a mí que se iba a poder nervioso e tal, que non iba a falar e tal, pues dixen, bueno, tenéis que falar unhas palabras, Bueno, antes de nada agradecer as palabras que me dixo, que cando hai cariño entre as persoas, pues sempre se exageran un montón. Entonces, pues nada, darlle as gracias, xa te dou gracias a, penso que non sei que non hai, que teño unha persoa porque non sabe que andaba detrás da que Paz, a muller a dona de Paco Piñeiro, que, bueno, que iso o traballo dos cuadros e todo eso, e aparte de facer os cuadros, actúa de telefonista na casa, porque é o primeiro que sempre que chamo, Paco non casar, sempre sabe. Entonces, dar as gracias, e nada, penso que para Fernando, para a imprenta en Noviese, para o sucesor de Mancebo, e para Fernando un día moi especial, porque, bueno, eu sei que levamos moitos anos esperando unha pequena homenaxe, non para ele, porque é o que dice a prensa, non para a imprenta, porque, bueno, son 146 anos, que penso que non é ninguna broma, que penso que hai poucas imprentas que teñan esa idade. E, bueno, o que sempre sigue dicindo, leva 25 anos, eu sei, que leva peleando, porque se fai un museo aquí en Penedo, ainda fai poucos días, ainda non enseñei as fotos, vamos impresas, porque me gusta máis ver impresas que non os medios electrónicos, conseguimos unha máquina, bueno, conseguiu la de Villaura, que é unha preciosidade, ayer estuvo na imprenta co pasamento da Rica Garpado, Neira Bronx, que é moi conocido tamén en Viveiro, cantor, é unha Minerva de doble folio, moi grande. Entonces, pues bueno, está tamén aí a disposición do museo. Entón, penso que hai 4 máquinas de impresión moi bonitas. Unha é unha de noticia que cando se pasou da tipografía a compoñer xa como se fora unha máquina de escribir con un plomo e todo eso, que tamén é un paso importante daquela que é a imprenta. E bueno, as máquinas e todos os periódicos e todos os clichés e todo eso está a disposición do tipo que penso que hai que movilizar un pouco todo eso. Solamente penso que sería cuestión de conseguir un local para que todo eso salga, e penso que sería unha honra moi grande para Mondoñedo, bueno, por minorenses e por visitantes que venían a verlo, pues, que foi parte da historia do povo. E nada máis. Moitas gracias a todos e bon día e boas festas. Está ben, son impresores reivindicadores, gustan. Eso pode cambiarlo todo. Pero para que deixades, vos, os que agora defendedes aínda viva a imprenta, que a organización desta Expo Libro incide no mesmo, a señora alcaldesa, que representa o goberno e a corporación municipal neste momento, para que colla testemunha, non lle vamos pedir só. Aquí vamos facer como se vai ser 3 cousas. Primeiro, damos un detalle para que sinta un compromiso maior a organización da Expo Libro para vostedes, señora alcaldesa. Enseño porque non é non asoma o delito, non hai ninguna intención de soborno ni nada de eso.
E logo imos pedir que poña final a este acto, pero asumindo diploma Editor. Otorgar el don meritorio imprenta profesores masivos de la cierta victoria profesional. Viñedo, abril de 2016. Muy bien. Bo día a todos. Moi brevemente, porque o máis importante foi todo o que nos contou Fernando e Suso. En nombre do Concello de Mondoñedo, primeiro fago unha matización para explicar en que paso se atopa para a consecución do Museo da Imprenta. Fernando e o seu irmão mantivemos dúas reunións. Hai unha posible ubicación que do Cabildo de Catedralizo xa nos contestaron favorablemente. Retrasarnos un pouco porque entendían que era axeitado esperar, dado que era moi inminente o novo obispo, pois esperar a que xa estivese en Mondoñedo que poder continuar, pero ainda así contestaron positivamente para a creación dunha mesa. En principio a ubicación sería na antigua Casa dos Poenos, el coñecemento de todas as máquinas que a imprenta poñería a disposición do Mondoñedo. En principio pola dimensión tería perfectamente cabida, sin descartar outras ubicacións dentro do propio entorno, en salas en onde se necesitase unha inversión menor. Iso eu asumo compromiso públicamente, porque creo que é de justicia para o Mondoñedo, é de justicia para unha familia que queda traballado dun xeito tan colaborador e tan implicado na cultura da nosa cidade. Faigo extensivo a toda a familia, personalizando en Fernando, en un momento onde, ademais, ese paso que abren as novas tecnoloxías, do libro de papel a outras fórmulas, eu gustaríame presentar na historia de Mondoñedo e na historia de Galicia unha aposta clara e decidida por manter esa forma tradicional de ler, que, como ben dicen estes dípticos que hoxe homenaxean este día, din que ese libro impreso en papel é moito máis que un libro. Eu, que sempre digo que na finca Constitución tiven o privilexio de compartir experiencias vitais con xente moito máis maior que a min, en o que a utilidade e a importancia dos libros, sempre recordo ao veciño meu, José de Pablo, dos libros que estades aquí, recordaredes que vindo dunha familia moi humilde, como era o caso da miña, na súa infancia tiña moitísimas dificultades para poder acceder a un libro, e cando vía os libros que eu entregaba para estudiar, ou algunos que recollían o mercado, algunos que eran libros así máis antiguos, sempre nos pedía estrenar el polo privilexio que yo suponía e polo que botaba de menos aquilo que non tuvo na infancia. Creo que apostar pola cultura, poner en marcha o Museo da Imprenta é unha aposta pola cultura, é super importante, pero na calidad da xente, o que dice un pouco, tamén é o reconhecimento ao traballo e a trayectoria dunha familia como a de Fernando, que sempre tuvo unha presencia moi destacada e unha colaboración moi desinteresada en todas as actuacións culturais que se viñeron facendo na nosa cidade. A nivel personal, como veciña de Mondoñedo, que non se recordo de facer o recordatorio da comunión, hasta todo aquele evento que tiña que ir en papel, que pasaba por a súa casa, por iso formou parte dos momentos máis importantes na vida das persoas, pois sempre a nivel personal lle dou as gracias por todo o que leva feito, dou as gracias á comisión organizadora de todo isto, a Fran Bous, a Paco Piñeiro, a Paz, a Miguel Souto, ao noso guionista e a todos os compañeiros de corporación, ao goberno de corporación, porque eu os actos da cultura non deben entender de ideoloxías, eu invitamos a sentar aquí comigo, porque todo o que se fai pola cultura mondoñedo creo que ten que visualizarse, que facemos entre todos, sin ningún protagonismo máis destacado de ningún actor político. Insisto, a nivel personal, gracias Fernando, a ti e a toda a tua familia. A nivel persoal e como alcaldesa, gracias a todas as asociacións culturais que lle dades tanta vida e ademais que acabades convencéndonos a todos, sobre todo aqueles que son máis escépticos, non é o noso caso, menos que lideramos o goberno, que Mondoñedo ten moito futuro, que non ten nada que inventar, porque ten tantos acontecementos históricos de tantas familias importantes
que simplemente tendo xestos como isto e obedecendo aos hospicios, pois iramos ponendo na historia de Mondoñedo un futuro no eido cultural importante sen referencia da nosa comunidade autónoma. Que pasedes moi boas festas, moitas gracias a todos. Agora, simplemente, pedimos a los compañeros a visitar as casetas, que é como temos que empezar esta expo libro. Moitas gracias.